Felicitarle pola súa vocación docente explicativa respecto do decreto dos comedores. A verdade é que voto de menos esta comisión. Claramente, además, porque nos últimos meses a cuestión dos comedores escolares creo que é un dos máximos debates que temos neste Parlamento. Por que será? Porque todo o mundo está encantado, realmente as familias están moi contentas con este decreto. En todo caso, pídolle que esos datos que mostran a miseria deste país os pase a conselleira Mato, que sempre nos di que estamos estupendos, que hai pobreza, as familias están de maravilla, por iso hai 4 centros que teñen o 100%, anotei, supoño que nos pasará por escrito despois esos datos aos responsables de cada grupo nos temas educativos, 100% cubertas as plazas de comedor, que eu vou a decir que comer gratis non come ninguén, porque todos e todas os cidadáns pagan os seus impostos, non? Entón, isto de comer gratis, sanidade gratis, educación gratis, parece, bueno, que isto é unha especie de locura colectiva, non? Bueno, nos defendemos un sistema impositivo que permita, efectivamente, unha redistribución da riqueza e, despois, un uso público aceitado dos recursos públicos. Por lo tanto, comer gratis, este país, todo o mundo, a día de hoxe, aínda paga os seus impostos. E, justamente, igual, aqueles que menos pagan son os que máis teñen para pagar, que a vostedes pouco lles interesa. Pero se non vamos a falar de cartos, nin de orzamento, de vontade política, señor secretario xeral. Porque, efectivamente, demandamos en moitas ocasións, como así, pedían as AMPAs, que a Consellería de Educación fixese asumir a esos comedores. E cal é a realidade a día de hoxe? Porque, efectivamente, moitas familias non podían pagar ese servizo, mantéñome, señora deputada, en esa argumentación, porque era un servizo caro, porque as AMPAs, na súa xestión dos comedores, tiña que facer fronte a ese custe do servizo de cada plaza de comedor e, polo tanto, a non ser nalgúns concellos nos cales existían bolsas de comedor específicas para persoas ou familias que non podían pagar ese servizo, moitas familias non podían pagar o servizo das AMPAs. E ese é o exemplo do colexio que hoxe vamos a tratar, do colexio Ramiro Sabel de Ponteareas. Unha vez que a AMPA, que fixo ese esforzo durante anos de organizar ese servizo, porque moitos pais e nais, efectivamente, o demandaban porque traballan os dous e se convertía en un servizo únicamente educativo, que nos consideramos que ese é o carácter que debe ter, sino tamén un servizo de conciliación moi necesario. Unha vez que se dá o paso, efectivamente, por cansancio, porque as AMPAs realmente ven que é moito mellor que o xestione a Consellería, que ocorre? Se lle remiten a vostede, e eu teño aquí ese escrito, e os pais que lle remitiron están hoxe no Parlamento e están seguindo esta comisión, indicando que moitas familias van a solicitar ese servizo de comedor que non o viñan solicitando habitualmente. E que, polo tanto, teña presente a Consellería que pode existir familias que o viñan utilizando antes de que fora asumido pola Consellería que poden quedarse fora e que vostedes sexan sensibles a esa realidade. Vostedes a coñecen a matrícula deste colexio en concreto, o Ramiro Sabel, no mes de xuño, e saben que hai 60 comensais máis das plazas que vostedes ofertan. Iso crea realmente un problema moi importante no centro, porque a día de hoxe hai 41 alumnos e alumnas baremados que non piden en ningún momento esta gratuidade dos servicios, sino poder pagar os 4,5 euros para poder facer uso do servicio, porque non teñen, efectivamente, outro servizo alternativo, e vostedes lle lo denegan. O Concello, mentras tanto, tamén do Partido Popular, por se alguén non o sabe nesta Cámara, o de Ponteareas, lles di que non pasa nada, que se vai a solucionar, que efectivamente ou a Consellería ou o propio Concello vai a poder facilitar que esas familias teñan ese servizo, porque o centro ten posibilidade de dar un servicio ata 250 comensais. Que ocorre? Que ata o 5 de novembro vostede non contesta, tampouco contestou o delegado provincial de Educación, co cal sí que se reuniron a AMPA do colexio, e vostede o que lles contesta é que non poden facelo porque hai unha contratación de catering en curso. Pais e nais que estaban pagando 4 euros, que era co que se cubría esa plaza de comedor, dispostos a pagar 4,5, agora non teñen plaza.
E estamos no mes de novembro, familias onde pais e nai traballan e teñen unha dificultade real. Entón, que lle demandan a Consellería de Educación? Que lle dé unha solución, que non lle diga, como vostede lle di por escrito, que están estudando. En primeiro lugar, porque xa se aprobou por unanimidade no Concello de Ponteareas co voto a favor do Partido Popular que se lles vai a dar unha solución, que efectivamente teño aquí a moción, pero seguramente vostede a coñecerá, que todas as solicitudes que cumplan os requisitos, dado que hai espazo, que é posible renegociar coa empresa que en este momento de catering, xa, sin entrar a cuestionar o que significa que solamente se sacaran esas plazas cando vostede tiña coñecemento, porque o escrito é do mes de marzo e a matrícula do mes de xuño, de que iban a ser moito maior o número de nenos e nenas que iban a demandar ese servicio. Por tanto, hoxe temos un problema real, que non é un problema orzamentario, o sea, que non se escude vostede nun problema orzamentario, sino de vontade política. E hoxe, pais e nais preocupados por que van a facer a próxima semana, queren escoitalo a vostede. Vostede aquí ten a vontade política de solucionar o problema, é dicir, vostede vai a permitir que existan estas plazas de comedor a maiores que demandan e que existen todas as posibilidades, espazo, ampliación de contrato, asumirla outra vez pola AMPA ou polo Concello, pola Consellería, si quere, pero o que non me diga hoxe é que vostedes non poden facer nada. Iso sí que hoxe non é a resposta que agardamos de vostede. Agardamos que nos diga, para un comedor concreto, non que nos conte, como diría aquí o meu compañero Cosme, que todo está moi ben, moi bonito, moi barato e que come mellor que nunca, máis que esta é a política a conseguir. Este é un tema concreto. Vostedes teñen en riba da mesa un problema de plazas nun centro, existe unha solución viable e as familias queren saber se o plan de demografía e propaganda da Consellería de Benestar ou se a Consellería de Educación tamén considera importante dar solución a este problema concreto. Agardamos a súa resposta. Gracias, señora Adán, e benvida á súa comisión. Ten a palabra para dar resposta ao señor secretario xeral. Gracias, presidenta. Bueno, eu tamén me